Moi bo día a todas e a todos e benvidas ao programa de Igaciencia do mes da ciencia en galego, o mes de novembro, cando sempre celebramos que en Galicia se fai ciencia e que é posible facer ciencia na nosa lingua propia, en galego. Este ano vai estar dedicado á astronomía. Unha decisión moi acaída porque, ademais, celebramos o 200 aniversario do pasamento do que foi o primeiro gran astrónomo galego, Xosé Rodríguez González, máis coñecido como o matemático de Vermés. Xosé Rodríguez González foi quen, xunto cos grandes xeodestas franceses, completou a medición do meridiano de París, unha gran efeméride da súa época, a partir da cal se estableceu nada menos co sistema métrico decimal. Foi tamén quen corrixiu os matemáticos ingleses no cálculo do perímetro da Terra, demostrando aquel principio de Newton de que a Terra non era unha esfera perfecta redonda, senón que era achatada polos polos, como unha pataca. Pois ben, todo isto saberémolo a raíz de estudar a historia da astronomía. Xosé Rodríguez González foi director do Observatorio Astronómico de Madrid. Mesmo a zarina rusa quixo levála para dirixir o Observatorio Astronómico de San Petersburgo. E por que vos conto todo isto? Porque cando el fixo todo isto, nacendo nunha pequena aldea de Lalín hai 200 anos, imaginadvos o que seríades capaces de facer vos hoxe, todos cos medios que tedes ao vosso alcance, cos magníficos centros onde vos estades formando e co coñecemento dos vosos fantásticos mestres. E así vos ter tres grandes especialistas que nos van a levar por ese inmenso mundo da astronomía, do funcionamento dos planetas e das estrelas. A primeira vai ser Begoña Vila, que nos vai explicar os principios de como se formou o universo, todas as teorías, todo o funcionamento dun dos conceptos máis amplos que manexamos os seres humanos, como é a formación do universo e a súa forma de actuar, que nos vale logo para a segunda das conferencias, que vai a ser a de Augusto Pérez Alberti. En relación ao funcionamento de todo isto, temos un clima cambiante, temos uns sistemas de creación e do estado da auga, que, tal como el nos vai contar, a auga non aparece nin desaparece, senón que cambia de estado, dependendo dos ciclos naturais. Mirade, acabamos de ver hai uns días eses tremendos episodios dunha dina que asulagou a Comunidade Autónoma de Valencia, Castela-A Mancha e parte de Andalucía, unhas rexións de España que o pasaron moi mal precisamente por iso, porque o clima, os ciclos da auga cambiantes poden influir directamente dunha forma contundente e moi severa na vida dos seres humanos. E tamén Ana María Ulla nos vai levar á observación dos astros, verdade? A eses astros que temos que ver de noite. A noite, que é un concepto tan misterioso, tan místico, tan apegado, ademais, á nosa cultura popular galega, pois é necesaria para poder ver ben os astros, non sendo, como sempre, un deles que é o astro rei, o Sol, que o vemos de día. Todo isto e moito máis vamos falar nestas conferencias tan interesantes que estamos seguros que van ser moi positivas para a vosa formación. Así queremos facelo dende a Xunta de Galicia e dende a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Que fagades ciencia desde Galicia, que vos animedes a ser científicas e científicos e levar a cabo ese proceso de formación, experimentación, vos mesmos per facedio sempre coa nosa lingua. A nosa lingua necesita moito da ciencia, pero necesita máis de vós, da xente moza, da xente que tedes na capacidade de poder ler, escribir, entender e falar o galego, pero logo nos fai falta que o usedes máis. Animádevos a usar máis a lingua galega e a usar máis o galego, porque a nosa lingua e a nosa cultura teñen o seu futuro nas vosas mans, e tamén no que vos digades, porque tedes moito que dicir tamén sobre a ciencia. Moitas grazas e moi bo día. Benvida a todas as persoas que comparten con nós a terceira videoconferencia da 15ª edición da Ciencia en Galego. Sí, xa levamos 15 anos. E non nos cansamos de destacar a importancia dos dous pilares que sustentan esta celebración, a ciencia e o galego, que, por outra parte, están sempre presentes en todas as actividades que desenvolvemos en Igaciencia. Pois ben, para a tarefa que nos marcamos este ano, descubrir o universo, temos a sorte de contar coa colaboración de excelentes astrofísicas, mulleres que destacan no mundo da astronomía, que son galegas e que falan galego.
Afortunadamente, agora recoñéceselles a súa valía, porque sabemos da existencia de magníficas científicas que fixeron aportacións importantes á astronomía, pero que os méritos e premios lles foron adxudicados a outros no seu lugar. No 2020, por fin, a cuarta muller que recibeu o Premio Nobel de Física foi Andrea Ghez, polos traballos que fixo sobre o burato supermasivo, o burato negro supermasivo que hai no centro da nosa galaxia. Por certo, compartiu ese premio Nobel con outros dous científicos. Un deles é Roger Penrose, que, como saben os estudantes que participan nelas, ten un importante protagonismo nas actividades de arte e ciencia que desenvolvemos anualmente no mes de xaneiro. Hoxe temos con nós, para guiarnos e axudarnos a desentrañar os misterios que encerra o universo, a Ana María Ulla Miguel. Nada en Vigo, un episodio que non poido deixar de comentar, son os seus primeiros pasos en astronomía de forma autodidacta. Cos seus aforros, mercou un libro de astronomía, unha lanterna, e cando tiña máis ou menos 13 ou 14 anos, saiu a localizar constelacións. Comezou a carreira en Santiago de Compostela, especializouse en astrofísica na Universidade da Laguna, onde fixo tamén a súa tese doutoral. Desempeñou diversos postos de investigadora ou docente en numerosos centros nacionais e estranxeiros, en Noruega, en Madrid, no Instituto Niels Bohr de Copenhague. Hoxe é catedrática da área de astronomía e astrofísica do Departamento de Física Aplicada da Facultade de Bioloxía de Vigo. Está no grupo de investigación Xeoloxía Marina e Ambiental. Pertence a numerosas asociacións, entre elas a Unión Astronómica Internacional, a Axencia Espacial Española, e forma parte do equipo galego da misión Gaia da Axencia Espacial Europea, que ten como obxectivo facer un mapa preciso en 3D da Vía Láctea. É, ademais, integrante do padroado que xestiona o Observatorio Astronómico de Forcarei. Pero, aínda que ao longo da súa traxectoria profesional publicou máis de 150 traballos de investigación especializados, fixo unha labor importante como divulgadora. Por algo é a Coordinadora Nacional de Divulgación da Unión Astronómica Internacional. É coautora das obras Contos e coplas de estrelas e La ciencia del cielo. Editou os contos de astronomía na palleira, para o que ela escribeu o conto A Galaxia María. Tamén escribiu a novela Desde el jardín las estrellas. Con nós, a astrofísica, investigadora, profesora, escritora e divulgadora Ana Ulla. Grazas, Ana, por compartir con nós o teu saber. Hola, bos días. Quería agradecer a Igaciencia e a todas as súas entidades colaboradoras este convite que me dá a oportunidade de estar hoxe con todos vós, e tamén quería en particular agradecer a Inés Ben e a Xacobo de Toro e o seu excelente equipo técnico por todas as facilidades de conexión. Xa sabedes que se tedes preguntas durante a intervención podedes ir usando o chat de YouTube ou ben deixalas para o final. Para que me coñezades un pouquiño máis, pois agora eu son catedrática de Astronomía e Astrofísica na Universidade de Vigo, pero antes fun nena, fun moza, fun investigadora e estudei a primaria no Colexio Andersen
e a secundaria no Instituto Álvaro Cunqueiro, ambos os centros en Vigo. Despois cursei a carreira de Ciencias Físicas na Universidade de Santiago de Compostela coa especialidade de Astrofísica na Universidade de La Laguna e desenvolvín unha tesi de doutoramento sobre un caso particular de sistemas de estrelas dobres, evolucionadas, interactivas, e pasei por varios centros e varias universidades, como vedes aquí os logos, antes de incorporarme á Universidade de Vigo no Departamento de Física Aplicada en 1997. Eu, dende a idade temperá, sempre souben que quería adicarme á ciencia, en particular quería estudar o universo, quería entender algúns dos fenómenos que nel danse, como por exemplo a evolución estelar, porque sabemos que as estrelas nacen, evolucionan e morren e fano de diversas maneiras dependendo da masa coa que nacen. E isto tamén afecta a estes sistemas binarios que eu estudiei na miña tesi de doutoramento. Fun, polo tanto, estudante como vos facedes agora, e gustaríame decirvos que basicamente todo conséguese, os obxectivos que nos plantexemos conséguense estudando e traballando. Hai que ir pasando por moitas etapas na vida, pois basicamente como as estrelas, e pouco a pouco ir acadando estes obxectivos que, como decía, nos marquemos. Vou meter unha pequena escolma de fotos persoais, solo por así aleatoriamente para que vexades. Eu era esta de pequena cos meus pais cando instalouse o telescopio no Observatorio de Forcarei, que non sei se coñecedes, se non o coñecedes, invítovos a que o que visitades en alguna ocasión. Aquí, pois, creo que nunha conferencia que fun a Edimburgo, nun museo de instrumentos astronómicos antigos, unha estadía que fixen na Universidade Queen Mary en Londres. Aquí estou coa miña colega Minia Manteiga, que é a primeira catedrática de Astronomía e Astrofísica na Universidade da Coruña. En fin, unha vida de, bueno, dende pequena a maior, de estudio e de traballo. E agora pasaríamos xa a charla en sí e, como o seu título di, para abordar a observación do ceo temos que poder ver o ceo. Isto parece unha afirmación banal, non si? Pero ímola analizar un pouco. De día non temos moito problema, porque temos o Sol, que é unha estrela moi luminosa, está relativamente preto da Terra e nos ofrece a posibilidade de facer observacións diurnas de física solar de moi alta calidade. Coñecemos o Sol dende antigo como estrela e sabemos bastantes características del, como, por exemplo, a incidencia das súas manchas. Isto coñécese dende as observacións de manchas que fixo Galileo Galilei, e no medio de todos estes séculos houve moitas observacións e moita información sobre o Sol ata o desenvolvemento de grandes proxectos telescópicos, como, por exemplo, o European Solar Telescope, que é un gran telescopio solar que estáse a construir no Observatorio del Roque de los Muchachos, en La Palma, en Canarias. E algo que querería insistir nelo que é moi importante, se queredes observar o Sol, está relacionado coa seguridade ocular. Ao Sol nunca míraselle de frente, moito menos con aparellos ou instrumentos ópticos non especializados. Por exemplo, non se lle pode mirar con gafas normais, ni siquiera con gafas de sol ou con telescopios non especializados. Hai no que facer con uns filtros especiales, con estas gafas de filtro solar, porque é perigoso para a vosa retina. Ou tamén podese mirar o Sol con unha proxección. Pode pasar por un instrumento, pero proxectase nunha parede. E hai que ter estas consideracións en conta, incluso durante os eclipses. Como sabedes, nos anos 26, 27 e 28 vai haber eclipses, 2 eclipses totais e un anular observables dende España. No ano 26 haberá un eclipse total o 12 de agosto, observable dende Galicia, se as nubes nos deixan, pero esta protección de gafas especiais de filtro solar só podese quitar no momento de totalidade, incluso cando o Sol este bastante cuberto pola Lúa. Débense sempre protexer os nosos ollos. Por favor, tendeo en conta, sí? Por certo, aquí vedes, por exemplo, o meu alumnado da Universidade de Vigo facendo unha práctica de física solar cun telescopio específico, con filtro solar, e poderíamos decir, ou deberemos decir, que o Sol en realidade é así. Esta é unha...
Esta é un pequeno vídeo realizado pola NASA con un dos seus satélites, acumulando 5 anos de datos. Non é unha simulación, son datos reais do Sol. O Sol, con non ser unha estrela moi activa no universo, unha estrela pequena do montón, como decía, témola bastante preto e a súa observación detallada axúdanos a obter moita información que despois podemos extrapolar a outras estrelas do universo que non son tan accesibles como a nós. Mirade que este vídeo está construído con 200 millóns de imaxes e todo isto que estades vendo é o Sol, os seus campos magnéticos, a actividade solar. É un vídeo de 3 minutos, é un pouco longo, creo que non o imos poñer enteiro, pero nun telescopio solar, incluso un telescopio solar pequeno, mira deste o tránsito, por exemplo, dos planetas interiores, creo que Venus, pasando por diante do Sol. Estas chamanse fulguracións, estas emisións de material solar que chamamos vento solar, que a veces chega á Terra. Todo isto é así é como se comporta o Sol debido aos seus varios campos magnéticos. Voulle dar un pouco para adiante. Vedes, aparte de todo, pues, moi bonito. Científicamente ten moitísimo interés o estudo do comportamento magnético do Sol. A Terra sería moitísimo máis pequena que calquera de todos estes loops, destes arcos de material de vento solar. Son partículas cargadas que despois chegan á Terra, interfiren con nosa ionosfera. Mirade as manchas solares son espectaculares, son así. A Terra é máis pequena en xeral que as manchas solares. Bueno, vos facedes unha idea, non? Da actividade solar. Así que a quen lle interese o Sol, pois é un campo, a física solar é un campo de estudio moi interesante. Outra vez, un tránsito de planetas interiores. E como digo, de día non teríamos moito problema en observar o ceo e en particular en observar o Sol. Sí? Bueno. E de noite, para observar as estrelas, a Vía Láctea, cometas, planetas, cúmulos, nebulosas. Bueno, en principio hai que ver o ceo nocturno como é o ceo nocturno. E querería preguntarvos se vos coñecedes o ceo nocturno real. Canta xente de vos mirou cos seus ollos a Vía Láctea? Coñecemos o ceo nocturno de verdade, non polo ordenador? Pois antes de seguir, querería facer algunhas reflexións e ver se entre todos e todas chegamos a algunhas conclusións que nos podan ser útiles nesta disquisición. Por exemplo, son bonitas as volutas de fume? Son bonitas. E fumar mata. Isto non o digo eu. Isto pono nos paquetes de tabaco por mandato europeo dende 2016, porque hai moitas evidencias ao respecto. E que opinamos do aire limpo e transparente? Gústanos? Home, como mínimo temos que opinar que é imprescindible para a vida. E este aire, gústanos? Iríamos conscientemente de vacacións a un lugar con este nivel a disfrutar deste nivel de polución atmosférica? Eu personalmente non. E da auga transparente e cristalina tamén, que opinamos? Gústanos? Home, máis vale, porque tamén é imprescindible para a vida. Xa sabemos, aguantamos varias semanas sin comer, 3 minutos sin respirar e de 3 a 5 días sin auga. Pero se fosedes beber, se abrirades a billa e a auga salise desta cor, beberíadela. Ou incluso se a auga saíse transparente, pero tivésedes a máis mínima sospeita de que ten algunha clase de contaminación, beberíamola? Pois eu creo que non. Pero e se saíse transparente, chea de chispiñas de cores, así, bonita, que auga máis bonita? Que problema pode ter? Porque nada máis que ten uns colorines aí colgando, beberíamola? Bueno, non sei, eu, dende logo, polo principio de precaución e por intuición, non a bebería. Porque, con ser unha auga transparente e con coloríns e bonita, non sería unha auga natural. Non si? Estamos de acordo? Por qué? Por que dicimos todo isto?
Porque en realidade todas as formas de contaminación, incluída a contaminación por ruído, mirade que en abril celebrouse o Día da Concienciación Internacional contra o Ruído, son formas perniciosas e moi perxudiciais para a saúde, calquera forma de contaminación, ¿no? Isto está moi documentado biolóxicamente e médicamente, e isto sin contar as formas, digamos, novedosas de contaminación, como é a contaminación por plásticos e microplásticos, que xa está na cadena trófica. Isto quere decir que comemos plástico. E a contaminación por lixo e chatarra espacial, esa moitísima cantidade de tornillos e de restos metálicos que hai dentro da magnetosfera terrestre que realmente non sabemos. As consecuencias son, de momento, descoñecidas ou un pouco impredecibles. E sobre a luz que viaxa polo universo, opinamos algo? A luz non se come, non se bebe, non se fuma, non se nifra. En principio, a luz, que problema pode ter? A luz era inocua, non? A luz, que máis dá? Que nos sometamos a luz branca, azul, que amarela, de día, de noite, de moita intensidade, de pouca. Non, logo non é inocua, completamente inocua. A luz non é inocua. A luz é unha forma de radiación electromagnética e para entender ben de que falamos aquí, penso que compre un pouco facer un resumo, recordatorio técnico das propiedades físicas da luz. Sabemos que a luz o que nos chamamos luz, que este rango de cores que van entre o vermello e o azul violeta, é unha pequena parte de toda a radiación electromagnética que viaxa polo universo entre os rayos gamma e as ondas de radio, e todas esas son formas de luz. Por exemplo, cando nos someten a unha gammografía ósea no hospital ou a unha radiografía de rayos X, pois son formas de luz. Ou cando nos toman a febre con estes modernos termómetros de infravermellos, eso é outra forma de luz. Pero a luz viaxa de maneira ondulatoria polo universo, non o vemos, pero máis ou menos como as ondas de mar a nivel microscópico, e as ondas poden ser moi empaquetadas, moi penetrantes e moi enerxéticas, dende o violeta en adiante, ou ondas longas, pouco enerxéticas, pouco penetrantes, do vermello, digamos, para atrás, según este esquema que estamos vendo, non? E precisamente a luz branca, o visible, é a que separa estes dous reximes, e por eso pois non convén que nos fagan moitas radiografías, porque nos están sometendo a un tipo de luz moi penetrante e moi enerxética, pero non fai ningún dano escoitar a radio, digamos, sí? E con todo isto, que queremos decir? Que a luz visible tamén forma parte deste espectro electromagnético e, como decíamos, separa estas dúas rexións. Entonces, cada rango de luz ten as súas características e hainas que coñecer para ver se ten algún efecto ou non sobre a nosa exposición a esa radiación. Entón, por exemplo, a luz do día, non? Ou a cor do ceo de día, como sería? Pois branca e azul, ben sabemos, non? E a cor da noite, de que cor é a noite? Aquí temos Nueva York, a ciudad que nunca muere, presumen desto. Pois non sei se lles van dar un premio por non dormir. Diríamos que a noite é así, desta cor, como Nueva York ou en Singapur, en Cidade de México. Por favor, mirade ben a cor do ceo nocturno de Cidade de México. Sin ir tan lonxe, isto sería unha cidade media, aquí, por aquí cerca, estou en Galicia. Estrelas vemos algunha? Ningunha. Vemos un nivel de iluminación ambiental significativo, ademais das luces clásicas de cor laranxa, ¿no? Como era das lámpadas de sodio, hai cada vez máis luz branca e azul na noite. De verdade creedes que é necesario, ni siquiera por motivos de seguridade, este nivel tan enorme, tan alto de alumeado nocturno? Será que igual temos que ler o periódico mentras camiñamos pola rúa polas noites? Ou será que hai que non dormir, como Nueva York? Bueno, pois
lembramos que podemos aguantar varias semanas sin comer, podemos aguantar 3 minutos en respirar, de 3 a 5 días sin beber e 11 días seguidos sin dormir é o que aguanta unha persoa viva. Temos esta referencia a National Geographic, é unha revista de divulgación, pero que fai reportaxes serias e ben documentadas, e mirade, de cando en vez sacan reportaxes sobre o tema da contaminación luminosa, e mirade o que din aquí. Dormir es fundamental para nuestra salud, pero los estudios demuestran que el 62% de los adultos de todo el mundo y el 72% de los adolescentes no duermen lo suficiente. Los estudios demuestran que la privación crónica de sueño puede aumentar el riesgo de diabetes, de cardiopatías, de demencia, de depresión y de ictus. Es particularmente perjudicial para las mujeres. Entón, eu creo que chegados a este punto, aparte de preguntarnos pola cor da noite, é lícito preguntarnos si isto de encher a noite de luces, especialmente luces brancas e azuis, ten algo que ver con dormir mal, con depresións, con diabetes, con ictus e, por suposto, si ten algo que ver con non poder ver as estrelas e a Vía Láctea. Porque o brillo natural do ceo nocturno é así. Isto é o que hai no universo. Esta é a nosa ventana nocturna ao universo. Esta foto está tomada no Observatorio del Roque Los Muchachos en Canarias, con unha cierta exposición, claro, para poder obter ben unha boa imaxen da Vía Láctea, das estrelas. Vedes que a noite non é 100% negra. Eso non é así. Hai estrelas vermellas, hai estrelas azuis, hai estrelas laranxas, hai rexións escuras na Vía Láctea, que é onde nacen as estrelas. Hai moitas cousas na noite. Tamén poderíamos nos preguntar se é bonita a noite natural desta maneira. Dependendo do día, ou da noite, máis ben da fase da lúa na que estemos, hai un grao de contaminación luminosa natural na noite por luar. Ou dependendo da latitude na terra onde vivamos, hai un grao de contaminación luminosa por auroras polares. Ou, se vivimos preto do mar, pode haber mar de ardora. Pero, en maneira algunha, a noite natural é así, nin é desta cor. De acordo? Por que existe variaciones de iluminación astronómica día e noite? Isto sabémolo, non? E por que hai diferentes horas, número de horas de día e noite ao longo do ano? A variación astronómica estacional tamén coñecemos. Isto estudiámoslo na escola, non? Sabemos que a sucesión día-noite débese á rotación da Terra cada 24 horas e a variación de luz estacional débese á traslación da Terra alrededor do Sol cada 24 horas. E estas variacións de luz día-noite astronómicas levan sendo así prácticamente dende a formación da Terra hai uns 4.500 millóns de anos. Pero nos últimos 150 anos, e en particular os últimos 30-40 anos, co advento da tecnoloxía LED, a humanidade está cambiando arbitrariamente e drásticamente esta alternancia día-noite. E, polo tanto, poñendo ou impoñendo unas connotacións e unas consecuencias a variación dos ciclos de evolución dos seres humanos e das especies. E poderíamos preguntar, antes de seguir, se isto que estamos facendo coa alteración dos ciclos de iluminación astronómica natural, arbitrariamente por parte da humanidade, é conveniente que o fagamos así, é ético e é xusto para nós e para todas as especies. De acordo? Esta é unha imaxe nocturna de satélite do planeta Terra. Me penso que fala por si mesma. Hai unha alta porcentaxe de xente no planeta que xa vive baixo ceos moi contaminados lumínicamente e non ve as estrelas nin a Vía Láctea. En Galicia aínda temos algunhas zoas escuras. A xente que teñades aldea podedenos contar, non? Como son as noites, especialmente as noites escuras de verán na súa aldea. E como preguntaba antes, cantos e cantas de vos si vichedes a Vía Láctea polos vosos propios ollos, porque o máis do 60% da poboación mundial vive baixo ceos contaminados. E
en algunos casos, hasta o 80% da poboación pois, en Estados Unidos e en algunhas zoas europeas. É isto o positivo que queremos facer coas noites do planeta Terra? Porque, basicamente, tedesme que perdoar, témolo un pouco convertido unha esterqueira por polución atmosférica, por contaminación das augas, por microplásticos, por pesticidas, e agora tamén é unha esterqueira luminosa. Pois deberíamos, penso, eh, reflexionar un pouco sobre este asunto, non? Este gráfico que poño aquí está en inglés, pero penso entendese ben o que quere decir. Esta contaminación luminosa afecta a todo. Afecta ao medio ambiente, afecta ás especies, afecta á saúde, a nosa e a das restantes especies, supón un enorme despilfarro de enerxía, ten que ver coa seguridade e a seguridade viaria en particular. Non é verdade que por poñer canta máis luz mellor de noite é todo máis seguro, iso non vai así, e dende logo ten que ver cunha perda de patrimonio cultural inmaterial da humanidade. O ceo é único para todas as culturas e civilizacións, e de sempre todas as culturas e civilizacións tiveron nos ceos pois as súas constelacións, as súas historias, a súa mitoloxía, unha forma de comunicación entre culturas, e tamén é un dereito que temos, digamos. Pensade que pasaría se nos impedisen a entrada aos museos. Sabemos polos ordenadores, porque vense moi ben, que hai unhas pinturas preciosas en el Louvre, no MoMA, no Prado, pero físicamente, polo menos o 60% da poboación non pode entrar, non pode entrar físicamente. O pensade nas preciosas praias, as praias que temos en Galicia ou todas as praias do mundo, que hai uns muros de lixo, de contaminación, que nos impiden físicamente chegar a elas. Non pasaría nada, pasaría algo, igual chéganos con saber que todas as cousas existen no ordenador, pero que non temos acceso a elas. Bueno, pois algo así está pasando, non temos máis do 60% da poboación mundial non ten acceso a este patrimonio inmaterial que é ver as estrelas, a Vía Láctea, as nubes de Magallanes no hemisferio sur, polos seus propios ollos. Se acaso, por favor, non me creades a mí, pero informadevos. Hai moitas fontes fiables. Hai que informarse coa Dark Sky Association en Estados Unidos ou coa Fundación Starlight en Europa, con este Centro de Protección dos Ceos Escuros e Silenciosos da Unión Astronómica Internacional, e, se acaso, sabedes que hai 17 ODS, ¿no? Obxectivos de Desenvolvemento Sostible da ONU. Estáse promovendo, por parte da Fundación Starlight, a creación dun ODS número 18 para a protección do ceo e ao dereito á luz das estrelas e da Vía Láctea, porque nos outros 17 ODS penso que non se falaba nada da protección da noite escura. Despois hai tamén moitos libros, moitos artigos moi interesantes e moi concienciudos, digamos, ben documentados. En particular, eu recomendo estes dous, que son dun catedrático, Emilio Sánchez Barceló, de Fisioloxía da Universidade de Cantabria. Son moi rigurosos, pero son para que os podeos ler todo o mundo, e están moi ben documentados. Son moi claros. Entón, se queredes saber un pouco máis sobre isto, pois, por favor, como digo, documentádevos. Ou ben tamén podedes entrar na web da Rede Española de Estudios sobre a Contaminación Lumínica. Aquí participan especialistas de moitas disciplinas, física, astrofísica, óptica, dereito, porque é digamos, unha situación, a da contaminación luminosa, que abrangue moitos campos. Podedes atopar dende artigos científicos ata reseñas nos periódicos. Por exemplo, esta investigadora, María Ángeles Bonmatí, da Universidade de Murcia, escribe, ¿no?, de vez en cando, e dinos cousas como que os desaxustes na saúde que está producindo a contaminación luminosa teñen que ver, e isto está documentado científicamente, con problemas como, aparte do insomnio, obesidade, problemas cardiovasculares, deterioro cognitivo e algúns tipos de cancros. As relacións da contaminación luminosa con diferentes problemas e enfermedades nos seres humanos está
aquí isto é moi técnico, pero está documentado científicamente en moitas publicacións, e para as especies na vida salvaxe, pois tamén sábese de antigo que hai moitísimos problemas dende que desoriéntanse as aves migratorias, as tartarugas cando nacen, en vez de ir cara ao reflexo do mar, vanse cara ás luces da costa e morren moitísimas. Quero decir, realmente a contaminación luminosa é un tipo de contaminación moi descoñecida, moi sibilina e moi perxudicial. E hai que saber. Quería facer unha paréntese aquí. Eu non teño nada en contra dos LEDs e non trátase de quitar farolas por quitar iluminación per se. Non. Hai que coñecer a situación, hai que informarse e hai que saber que se pode facer, porque hai solucións técnicas boas realmente para acotar esta forma de contaminación e que se manteña un nivel de iluminación nocturno saudable e suficiente e sobre todo que cuide a saúde da veciñanza e do medio ambiente. Nesto estamos. Eu non son bióloga nin médica, pero hai unhas bases biolóxicas e físicas que explican os efectos que ten a contaminación luminosa na saúde humana, por exemplo. En particular, temos no cerebro un chamado reloxo biolóxico central que é quen entérase de se estamos de día ou de noite mediante a luz. A luz nos entra polos ollos ou non entra cando é de noite. A través do nervio óptico mandas esta información a este reloxo biolóxico central e esta glándula no cerebro comunícase cos restantes órganos que cada un, co fígado, co sistema linfático, co corazón, co sistema digestivo, cada un deles ten un propio reloxo. ¿Sí? Cando os ciclos de día-noite respétanse e descansase ben, pois van todos os reloxos, digamos, en hora, ordenados, e hai poucas posibilidades de enfermedade. Pero, cando os ciclos de comunicación que son hormonais, mediante melatonina pola noite e cortisol e serotonina durante o día, altéranse, por exemplo, mentras estamos dormindo, pequenas cantidades, se nos despertamos e nos sometemos a pequenas cantidades de luz azul, eso xa é suficiente para cortar ese ciclo, e se isto faise sistemáticamente, como decía o artigo de National Geographic, se acumúlase dormir mal, isto produce unha cronodisrupción nas funcións que pode potencialmente acabar dando lugar a enfermedades. Dende os tempos de Hipócrates, que me conste, xa é sabido que a reacción das distintas funcións fisiolóxicas no corpo de día e de noite son distintas, que administrar menciñas a diferentes horas é distinto o seu efecto e como o corpo as recibe. Entonces, alterar estes ciclos, estes ritmos biolóxicos sistemáticamente, como estamos facendo coa contaminación luminosa, pode potencialmente ser bastante perigoso. Hai algo que podamos facer? Hai bastantes cosas que podamos facer. O primeiro de todo, como dicía antes, informármonos e ser conscientes das cores de día e de noite e de os sistemas de iluminación. En particular, na iluminación exterior hai que non derrochar. Unha carballeira iluminada toda a noite non ten moito sentido. Unha fachada dun monumento iluminada de abaixo para arriba toda a noite tampouco ten moito sentido. Realmente necesitamos luces ben apantalladas, das cores correctas pola noite non brancas nin azuis, e alumeando por onde necesitamos ir. De acordo? En particular, os farois de globo, como este, non sei se vedes, non? E as luces que van de abaixo para arriba, pois son barbaridades, por decirlo de alguma maneira, sin paliativos. E para o interior das nosas casas, pois outro tanto. De día, tanto dentro como fora, de día sí necesitamos a luz branca e azul, pero podemos ila graduando cos modernos LEDs hacia unha luz menos fría, menos azul, cara a hora de cear, e temos que entender que significa isto da K, cando imos mercar as bombillas. K son os graos Kelvin da temperatura de cor das nosas bombillas. Canto máis alto, máis azul, máis bombillas de día, digamos. E canto máis baixo, e nunca pasando de 2700 grados Kelvin, máis
temperaturas de cor de bombillas que pódense e débense usar pola noite. Así que isto está bastante claro que se podemos, o que hai que facer é investir en LEDs intelixentes que nos permitan facer esta disquisición e seleccionar en cada momento o tipo de luz que necesitemos. Pódese facer dentro das casas, pódese facer no alumeado exterior. Mira, esta é unha imaxen de por onde eu vivo, vese claramente a diferencia de cor entre as lámpadas clásicas de sodio, cor laranxa, que é a cor axeitada para as noites, e as luces modernas blancas. Non hai nada que xustifique hoxe en día que se instalen LEDs de máis de 2700 Kelvin no exterior tampouco. Non debería ser así. E nós debemos saber o que debemos ter información sobre isto e saber en que podemos contribuir. E outra cousa na que creo que deberíamos pensar tamén é no uso do diñeiro público per se. Non sempre é necesario cambiar a farola enteira, co brazo, con todo, porque hai unhas bombillas de Mazaroca que son LEDs que poderían simplemente sustituir nos cabezais as antiguas de sodio. Vale? E unha cousa moi importante que gustaríame decir é que por favor, durante a noite, xa sei que ides usar pantallas. Non se debería usar unha tablet, un móvil antes de dormir. Estamos de acordo na teoría. Pero xa que o ides facer, por favor, filtrade a luz azul. Si os vosos dispositivos non traen un filtro de luz azul para a noite de serie, instalade isto, esta app, chamase Twilight, está testada na Universidade de Santiago de Compostela, na facultade na Escola de Óptica ali, e funciona. E isto é bo para a vosa saúde, de acordo? E querería tamén parar agora un momento con esta reflexión da miña veciña, a señora Divina, que nos contou unha pregunta nun curso de astronomía que fixemos onde eu vivo, na miña vila, alá polo 2007. Ela non coñecía o termo contaminación luminosa, pero preguntaba isto. Porque había moitas estrellas, casi ninguna. Perdoade. Porque había moitas estrellas e agora non se miran casi ninguna. Porque ti te acordas que cando eras nena... Sí, que había as estrellas vastísimas. E salías e mirabas, non? Mirabas, e por todo estaban vastísimas, porque agora non as hai. E por que agora non as hai? Si as hai. As estrelas están aí, donde sempre estiveron. E se nós temos acceso a este ceo natural de noite, que cousas podemos ver? Que cousas podemos saber, que cousas podemos estudar, aprender, observar, se temos acceso a este ceo nocturno natural. Pois moitas cousas. Realmente o coñecemento básico é a simple vista. Eu recoméndovos que empecedes observando o ceo. Os planetas, a Lúa, pois son dos máis simples, máis interesantes de ver. Tamén recoñecer algunhas constelacións. Por exemplo, todo o mundo sabe orientarse, todo o mundo sabe atopar a estrela polar que marca o norte. Coñecer algunhas constelacións desta maneira axúdanos a conectar co universo, coa Terra e co universo, do máis pequeno ao máis grande e viceversa, e saber e ter unha idea clara de cual é o noso lugar no universo. Tamén a observación con instrumentos, por suposto, se coñecedes alguén que teña telescopio, pois tamén é interesante, e pouco a pouco pódese aprender moitas cousas do ceo. A galaxia de Andrómeda é a nosa galaxia veciña máis preto, que está só a 2,5 millóns de anos luz de distancia de aquí. Descubriu un astrónomo persa, Al-Sofi, no século X, e vese a simple vista. No século X non había telescopios. Así que necesitades un ceo moi escuro, buscar pola zoa da constelación de Andrómeda e observar unha nubecilla e veredes cos vosos propios ollos a galaxia, o obxecto máis distante, ¿no? A galaxia de Andrómeda que podemos observar. Tamén as estrelas, como dicíamos, son de cores, nacen, evolucionan e morren e dependendo das súas propiedades teñen unhas temperaturas de cor asociadas ao seu estado evolutivo, etc. Este é un diagrama que chamase de Hertzsprung-Russell, donde vedes se clasifican as estrelas pola súa luminosidade, polo seu brillo, con relación á súa temperatura que é equivalente á súa cor. Vedes que non están distribuídas de calquera maneira. Básicamente, as estrelas máis pequenas e máis quentes están por esta zona e as estrelas máis grandes e frías, as gigantes, están por esta zona, e en esta banda que chamamos secuencia principal, de onde está o noso Sol, e onde viven a maioría da súa vida, a maior parte da súa vida as estrelas, actuando como
reactores termonucleares ao aire libre, por fusión nuclear. Aí é onde crean os elementos químicos da táboa periódica. Así que observar as estrelas realmente nos aporta moitísima información. No sistema solar, parte de poder ver os planetas cando están no ceo, hai moito máis que planetas. Por exemplo, as choivas de estrelas, soarabos as Perseidas en agosto, non? Pois igual sabedes xa que cada día entran á atmosfera terrestre unas 3.000 toneladas de material exterior. Si chegan á Terra, convírtense en meteoritos. O normal é que queimense, deixando estas trazas na atmosfera. Pero, en algúns casos, achégansenos asteroides ou elementos de tamaño significativo e hai unas misións, entre as moitas cousas que poderíamos mencionar, unas misións modernas como ERA, de defensa planetaria que están pensadas para interceptar asteroides que pudesense achegar demasiado ao noso planeta, por exemplo, non? Bueno, hai tanto que decir e realmente deberíamos ir acabando xa, que é difícil quedarse con varios temas, pero supoño que vos soa o Big Bang, a creación do universo, a materia escura, a enerxía oscura, a radiación cósmica de fondo de microondas. De todas estas preguntas que ten a humanidade, creo que hai dúas moi grandes, que debemos seguir abordando dende o punto de vista teórico, observacional, tecnolóxico. Unha delas é sobre o futuro do propio universo. O universo vaise seguir expandendo, como está expandéndose agora, que vai pasar con el? Desta pregunta ocúpase a cosmoloxía moderna. E outra grande que ten a humanidade, é si estamos sós, se hai alguén máis, se hai vida extraterrestre, non son marcianos verdes, non? É calquera forma de vida que podamos detectar. Hai grandes estudios dentro e fora do sistema solar, cos exoplanetas e con algunhas lúas xeadas no sistema solar, onde pode haber condiciones idóneas para que haxa vida. Antes ou despois hai que contestar esas preguntas e recibirán unha resposta. E antes ou despois, moitos e moitas de vos poderíades ter, dende logo, un papel fundamental. E se apostades pola ciencia, se vos interesa a ciencia, se queredes colaborar a resolver algunhas destas cuestións, hai moitas máis que estas dúas que estou plantexando, e necesítanse moitas máis, necesítanse biólogas, necesítanse enxeñeiros informáticos, físicos, matemáticas, todo o que iramos e necesitemos. E, claro, eu diría que reflexionemos sobre todo isto, se nos interesa un pouco o universo, a coidar o universo, que de paso que coidamos o universo estaríamos coidando a nosa saúde. Dormir cada noite baixo un manto estrelado, penso que estiven argumentando ao longo da intervención, que coida a nosa saúde, a do medio ambiente e, de promedio, axuda a coidar o universo e a súa evolución, aunque parezca bastante grande o que estou dicindo. E eu diría que deixámolo aquí. Agradezovos moito a vosa atención e se tedes algunha pregunta, algunha cuestión, pois intentaremos respondelas o mellor que saiba. Grazas. Bueno, non sei se hai algunha pregunta. Hola Ana, estamos xa pasando polo WhatsApp as preguntas que están deixando. Vale, pois a mí de momento non entroume ningunha. Non che saltan? No.
Estou co teu WhatsApp, non? Sí, sí, sí. Co teu WhatsApp. O sea, o último que teño é a foto que me mandaras de antes. Oh, pues a mí me va vuelvo a reenviarla. Sí, fai favor. Vale. Ah, vale, vale. Sí, sí. Disculpade, sí, vale. As miro agora, gracias. Como podemos escapar da contaminación lumínica? Esta é unha pregunta moi interesante. Escapar, hoxe por hoxe, se vivimos nunha cidade, depende a que nos refiramos con escapar. Se vivimos nunha cidade, dentro da cidade, a menos que o sistema de iluminación estea moi ben apantallado, pois temos pouca posibilidade de observar o ceo e é difícil escapar. Teríamos que irnos pois, a nosa aldea ou a unha zoa que estea apantallada, unha zoa que teña, polo menos, a parte que chamamos o cénit, a parte máis alta do ceo, escura. E, como digo, hai aínda bastantes zoas en Galicia con estas características. Pero o obxectivo realmente é que teñamos visión do ceo dende todas partes, incluído as cidades. E non é unha quimera. Hai algúns sitios que están realmente non utilizando farolas de globo, rediseñando a iluminación para que sea apantallada, que se alumee cara ao chan. As estrelas non necesitan luz cara arriba, necesitamos luz polo chan para poder andar. Entón, isto é o que penso deberíamos tender, ¿no? A un sistema de farois e de lámpadas que cumplan a súa función de alumear por onde necesitemos, pero que respeten que teñamos polo menos unha certa visión do ceo. Pero na contorna de Vigo ou de calquera sitio por onde vos vivades, normalmente o que hai que facer é buscar pois, lugares máis do monte, máis... O sea, nas praias, por exemplo, adoita haber moitas luces na costa, entón os horizontes están moi contaminados e os fotones de luz, pensade que unha vez que saen, viaxan en todas as direccións, non teñen muros, non se paran en ningures, non? E entón hai que fuxir de zoas que haxan moitas lámpadas e que señan brancas, sobre todo, son as máis contaminantes e as que máis nos impiden ver o ceo. Non sei se con isto contesto a túa pregunta. Me estades preguntando dende o cruce, ¿no?, de Cerceda. Pois moitas gracias pola pregunta e polo voso interés. De Cerceda de primeiro da ESA, vemos o alumeado de Nadal de Vigo dende o espazo. A ver, o de Vigo e o de Nueva York e o de moitos sitios, como vichedes a imaxe de satélite que puxen, non? En algunhas rexións xa hai tantísima luz ambiente das farolas normais que realmente terían que ser unos focos moi potentes para que pasen por riba deso. Creo que estánse analizando algunhas imaxes de satélite para ver se estas variacións que hai en moitos lugares do mundo, non só Vigo polo Nadal, son destacables con respecto a iluminación de base que xa teñen as cidades. Non o sei, de momento penso que non. Pero está claro que, por exemplo, os astronautas que van na Estación Espacial Internacional, por onde todos os sitios van pasando, van sacando fotos de noite e detectan claramente donde hai moita máis luz e donde menos. Efectivamente, dende a ISS, por exemplo. Dende a ISS teñen cámaras de fotos e sacan, non sei se sabíades, non sei se a poboación pode facerlles peticións directamente, pero algúns centros de investigación pídenlles aos astronautas que van na ISS cando pasen por tal rexión que saquen unha foto de noite para ver como evoluciona a iluminación ou como evolucionan outras cousas. Dende a ISS sacan fotos de día e de noite, é evidente. Eu non estou certa, non estou segura de que se observe claramente cando é Nadal, se hai un exceso de luz, pero
podo investigar, podémolo buscar, seguramente buscando en internet. em, Igual hai algunha información ao respecto. Temos outra pregunta máis de Nisi Ben, que nos di: hoxe o mundo científico me tedes que disculpar, pero teño que agrandar cos lentes. Hoxe o mundo científico de que teoría está máis cerca? A expandirse por sempre? Colapsará sobre sí mesmo para o universo? Sí. Bueno, en principio, a expansión do universo é un tema moi interesante, moi difícil, porque estamos tentando, dende aquí, dende o planeta Terra, estudar o máis grande que coñecemos, que é o universo inteiro, con todas as galaxias, con todo o que ten dentro. E vamos por, bueno, según a época, o acúmulo de datos fehacientes que se poden obter, pasando pues, por refinamientos das teorías. Sábese que o universo está en expansión e dende hai unos anos está en expansión acelerada. E ata onde eu sei, eu non son cosmóloga, ata onde eu sei, esta é a teoría prevalente, co que se sabe a día de hoxe, que en principio o universo seguiría expandendo ata un determinado momento en que, digamos, que xa non hai máis nada que expander. Se todo se separa de todo, chegará a un punto en que pois chegamos a unha especie de morte térmica, morte porque xa non hai nada máis que separar de que. Isto podería ocurrir en varios, sabedes que a edade do universo é de 13.800 millóns de anos, en unos varios miles de millóns de anos máis podería ocurrir isto. Pero hai varios modelos sobre o universo en sí, sobre a creación, sobre a evolución dende o Big Bang e sobre o que está pasando, cada vez obsérvase con máis detalle, máis galaxias, máis rexións, e non todas as teorías son completamente coincidentes. E hai, bueno, habería que revisar, digamos, así como hoxe por hoxe, en principio, a expansión do universo é o que parece que vai pasar no seu futuro, habería que revisar e ter en conta as seguintes, nos seguintes anos, como vayan os modelos de cosmoloxía e coas novas os novos datos e as... Perdonade que estou mirando a ver se hai alguma pregunta máis. Si esta é o futuro esperado do universo que vai se manter. Pensade que hubo unha época en que se pensaba e estaba toda a humanidade convencida de que a Terra estaba no centro do universo e o Sol e todo xiraba ao seu arredor. Sabemos claramente que eso non é así. Entón, hai que estar preparados en ciencia sempre para a evolución das ideas e para a evolución de resultados. E o que hoxe pois, é a mellor teoría que temos, podería non selo dentro de 10 anos, 20 anos. Hai que estar preparado para eso. Unha das cousas interesantes, moi interesantes que ten a ciencia de estar sempre abertos a novas teorías e a novos resultados. Por que as tartarugas van á luz cando nacen? As tartarugas nacen na orilla esta pregunta, Mafai, dende o cruce tamén Mafan. Nacen, sabedes, de ovos enterrados na beira do mar, preto da orilla. E cando eclosionan, saen as tartarugas pequeniñas e saen arriba a superficie, apartan a area e a referencia que teñen instintivamente pola súa natureza é ir ao reflexo do mar. O mar, incluso nunha noite moi escura, casi coa luz das estrelas solo, o mar xa ten un brillo. E as tartarugas van hacia ese brillo. Si cando nacen, o brillo do mar é tenue e por detrás teñen unha ringleira de luces de costa moi brillantes, esa referencia de luz é moito maior. Entón danse a volta e vanse, e claro, se non, vanse cara a costa, non? Non atopan auga. Se non atopan auga no seu camiño, son moi pequeniñas, recén nacidas, morren. E é porque a donde teñen que ir as tartarugas mariñas cando nacen? Teñen que ir ao mar.
É por eso que buscan o reflexo do mar cando nacen. Non sei se hai algunha pregunta máis. Esta me pregunta desde o cruce de terceiro da ESO. Bueno, moitas gracias. Son todo preguntas moi interesantes. Non sei se non hai ninguna máis igual, pois deberíamos ir pechando. Espero que vos resultasen interesantes algunhas das cousas que contei e pensade que, bueno, o importante, hai moitas cousas importantes, pero o importante neste tema da contaminación luminosa é a información, informarnos de fontes fiables, non de calquera cousa que se diga, porque dinse moitas cousas. E non sempre o que nos parece, non sei, máis bonito polo simple feito de ser bonito é o que nos convén como especie, o que lle convén o planeta, o que lle convén as restantes especies o medio ambiente. E con unha noite, un manto de estrelas sobre as nosas cabezas, como levamos millóns e millóns e millóns de anos de evolución, digamos que como mellor estamos. Deixademe ver se hai algunha pregunta máis. Non hai máis preguntas? Vale, pois moitísimas gracias, de verdade foi un placer. Moitas grazas pola axuda, por a asistencia, por compartir esta xornada con vos. E, bueno, eu son, como digo, traballo na Universidade de Vigo. Se alguén ten algunha pregunta concreta, quere mandarme un mail, me busca no Departamento de Física Aplicada e dará conmigo. Estou a vosa disposición. Estudade moito e interesadevos pola ciencia, aunque non vos dediquedes de maiores. A ciencia ten moitísimas